O presidente da Deputación presentou o programa E para digitalizarse Lugo, co que a institución ofrece 640 obradoiros gratuitos e presenciais á veciñanza do rural da nosa provincia. Grazas a este proxecto, financiado con €500.000 de fondos europeos, formarase a preto de 5.000 persoas en competencias digitais. Falamos de formacións moi prácticas, que son sinxelas, pero o importante é que sean útiles para o día a día, donde aprender a usar por primeira vez un ordenador, un teléfono móvil, en fin, ata manexar a firma digital, se é o caso, ou a chave 365, ou ofrecer xestións na sede electrónica das administracións que hoxe cada vez máis non lo exigen. Ainda é certo que a obligación que teñen son as empresas, non os particulares, pero, de todas maneiras, se somos capaces de facelas, axilizamos todos os procedementos. Os obradoiros desenvolveránse de setembro a xuño en todas as comarcas. Estarán abertos a todas as idades e colectivos, pero irán dirixidos principalmente a persoas maiores ou en situación de desemprego, xente moza e mulleres do rural. Tome Roca sinalou que este proxecto, que calificou como pioneiro fundamental para a provincia, chega tras o éxito de Impulsa TIC, dotado con 4,4 millóns de euros, que permitiu dar un paso adiante na digitalización dos concellos. Detectamos tamén que os veciños e as veciñas precisan ferramentas para dar ese mesmo paso adiante no mundo da digitalización. Porque de nada sirve que unha administración avance se a cidadanía non ten os coñecementos necesarios para aproveitar todos os servicios e oportunidades que se podan ofrecer desde a Administración. O máximo representante da institución provincial sinalou que a posta en marcha desta iniciativa demostra unha vez máis a capacidade do Goberno da Deputación para captar fondos europeos que xa superan os 18 millóns de euros dende o ano 2019. Justamente para proxectos que son clave para frear o despoboamento, modernizar os concellos da nosa provincia, como pasou cos programas Impulsa TIC ou Xeo Padrón, que son importantes sin duda. As persoas interesadas en participar en E para digitalizarse Lugo poderán formalizar a súa inscripción a través da páxina web da institución provincial.